Saúdos, señoras e señores, nova cita ca información aquí en Badal Novas. Comezamos e facémolo como cada día cos nosos titulares. Espazo Común organizou unha reunión en Arcos contra o cobro da taxa por os residuos. Será este vindeiro martes no local social. O Instituto de Estudos Carballiñeses celebrou este sábado a entrega do Premio Ágora do Orcellón ao arquitecto carballiñés Manuel Gallego Jorreto. A 57ª edición da Feira do Viño de Ribadavia xa ten o cartel oficial, o autor gañador Miguel Ángel García Chaler. Como lles decíamos, Espazo Común organizou unha reunión en Arcos contra o cobro da taxa por os residuos. Espazo Común lembra que xa hai meses que estallou unha forte polémica na parroquia de Arcos, cando ante o estupor da veciñanza comenzaron a chegar ao cobro recibos da taxa do lixo, reclamando pagamento e débedas pendentes dende fai 5 anos atrás. Será o martes día 18 de febreiro ás 8 da tarde no local social de Arcos e con Pachi Vázquez á cabeza tentaremos dar a información e o apoio aos cidadáns que o Concello do Carballiño lles está a negar sistematicamente. O grupo afirma que a presión social é a iniciativa de Espazo Común para que se tratara de xeito xusto e que se tiveran en conta os dereitos destes cidadáns. Levaron ao alcalde a recuar en pleno a aceptar a proposta de paralizar o expediente de cobro ata aclarar legalmente os estatus de dito comunal para o que o Concello asesoría cos afectados. E por outra banda, a Valedora do Pobo aceptou as reclamacións do grupo de Podemos Carballiño no sendo da seguridade dos parques infantís. A Valedora do Pobo admite en parte a reclamación que presentou Podemos relativa á suposta inseguridade nos parques infantís do Carballiño. Deste xeito, a institución comunícalle ao denunciante que inicia as actuacións oportunas ante o Concello e requírelle que no prazo de 15 días lle remita información sobre os problemas que motivan a queixa en relación ao cumprimento das medidas de seguridade nos parques infantís. Engade a Valedora do Pobo que tan pronto dispoña do preceptivo informe que este órgano ten que remitir, contaralle de novo coa formación que reclama para darlle conta da actuación ao respecto. E o Concello lembra os locais hostaleiros e a obriga de ter a licencia para instalar terrazas e non ocupar espazos de dominio público con máis mesas e cadeiras das autorizadas. Coincidindo co período de solicitude das licencias para a instalación de terrazas na tempada estacional, o Concello puxo en marcha unha campaña informativa para lembrar aos titulares dos establecementos hostaleiros a obrigatoriedade de ter licenza para instalar terrazas, así como para non ocupar espazos de dominio público con máis mesas e cadeiras das autorizadas, nin acumular nestes espazos máis elementos dos autorizados ou fora do período estipulado. As licencias de tempada anual durante este ano 2020 son a de 1 de xaneiro ata o 31 de decembro e para a tempada estacional do 4 de abril ao 31 de outubro. A 57ª edición xa da Feira do Viño de Ribadavia xa ten cartel oficial. O autor, o ganador, Miguel Ángel García Chaler.
O xurado do concurso de cartéis da 57 Feira do Viño do Ribeiro reuniuse o 14 de febreiro na sede do Consello Regulador do Ribeiro, en Ribadavia, para elixir o cartel que representará a Feira do Viño do Ribeiro 2020, que terá lugar na vila ribadaviense do día 1 ao 3 de maio. O cartel gañador está deseñado por Miguel Ángel García Chaler, de Ourense, e foi elixido entre 186 propostas presentadas nesta edición do concurso. El é o deseñador gráfico, maquetador e ilustrador, e creador e xerente dunha axencia de publicidade ourensana. En relación á súa creación, comenta: para realizar este cartel intentei xuntar todas as virtudes do Ribeiro, a natureza, beleza, tradición e cor. No cartel están fusionados os elementos máis característicos da denominación de orixen. Creei un deseño limpo e simple, intentando darlle un toque de elegancia e sencillez nas formas e usando as cores naturais do viño e da naturaleza do Ribeiro. E o Instituto de Estudos Carballiñeses celebrou este pasado sábado a entrega dos premios Ágora do Orcellón ao arquitecto carballiñés Manuel Gallego Jorreto. O director do Instituto de Estudos Carballiñeses, Avelino Muleiro, presentou ao premiado, que tamén foi nomeado previamente por aclamación na Asamblea da entidade como socio de honra, como un dos fillos referentes da historia do Carballiño. O homenaxeado aseguraba pouco antes do comenzo: "Son deste século, son moderno e sen perxuicios, e utilizo os materiais do país". De agosto de 2019, ás 12h30, reuníronse os seguintes membros do Instituto de Estudios Carballiñeses que integran o xurado encargado de decidir o nome da persoa a quen se lle vai conceder o cuarto premio Ágora do Orcellón. Por orde alfabética, o xurado está formado por Emilio Fernández Vázquez, José Ignacio Fontaíña Sánchez, Óscar González Fernández, Avelino Muleiro, director do Instituto de Estudios Carballiñeses como presidente tamén deste xurado, Antón Pulido Nóvoa, Ana Isabel Rodríguez Bernárdez, secretaria do Instituto de Estudios Carballiñeses e tamén secretaria deste xurado, e Juan Antonio Rúa Prieto. Despois de estudiar os méritos de cada un dos candidatos propostos ao premio polos membros do Instituto de Estudios Carballiñeses, decidiuse por unanimidade conceder o cuarto premio Ágora do Orcellón ao arquitecto e mestre de arquitectos don Manuel Gallego Jorreto. A presentación da revista e o laudaito corre a cargo de Xesús Alonso Montero. Poucas veces creo que teño estado en presentacións de revistas, de colectáneas eruditas, de libros, etc., centos de veces. Pero poucas veces estuve nunha presentación, aínda que son un pouquiño alleo ou un tanto alleo a esta disciplina, que me gratificara e que me enriquecera tanto, porque admiro o labor de Manolo Gallego Jorreto desde hai moito tempo. Empezaba este acto cunha frase de Avelino facendo mención a Virgilio, a Eneida e a Eneas. Dicía Virgilio da Eneida: "Qué felices serían los campesinos si supieran lo felices que son. Qué felices seríamos todos sabendo que homes como ao que homenaxeamos hoxe, Manuel Gallego Jorreto, todos apreciáramos ese talento que temos entre nós e que a veces, por ser local, non nos damos conta, e que hoxe estáse facendo xustiza. Vin que Manolo tiña eses conceptos que en aquel momento hoxe están en boga, como podía ser os corredores verdes, esa idea e esa ilusión de unir a fábrica do papel co balneario, e, paradóxicamente, uns anos despois, volvemos a estar peleando os heredeiros dos Quiroga para conseguir levar adiante ese balneario e ese proxecto de gran balneario. Manolo
gracias pola implicación co Carballiño, e, como non, Abelino, gracias pola implicación co Carballiño. Ti tamén mereces unha insignia de ouro de Carballiñas ilustre. Gracias. Teño que dar gracias a todos os que habéis traballado aquí. Xa me dirá cuánto que significa. Vos lo digo nas cosas escritas primeiras, non? Pero o traballo dos vídeos, o traballo da recolleita de cousas, o traballo de preparar, agradeces de todo o corazón. Nada máis. Moitas gracias. A Real Banda de Gaitas da Deputación rematou con o himno galego que puxo punto final a este homenaxe. E achegámonos agora ao Concello de Leiro, onde se aprobou en pleno os orzamentos para este ano por importe de 1.133.000 euros. O alcalde Francisco José Fernández presentaba a previsión como realista e destacaba o crecemento do investimento máis dun 20% cunha partida de 280.000 euros. Parte do investimento destinada ao cambio de iluminación LED que completa no municipio e que se executará en Biéitez, San Clodio e Sá. O primeiro e o segundo en Gomariz, Paredes e a Senra, que xunto co que se está instalando nestes momentos en verán completarán o 100% de iluminación LED. Ante as críticas da oposición dicindo que faltan inversións, o alcalde replica que hai unha partida xenérica para camiños e que alrededor de todo o municipio, mentras que o concelleiro do Bloque Nacionalista Galego só o pide para verán. O sábado pasado, día 15 ás 8 da tarde, no Museo Etnolóxico de Ribadavia tuvo lugar a presentación da revista Mazarelos, revista de Historia e Cultura. Intervieron Xosé Ramón Pousa, decano da Facultade de Ciencias da Comunicación, Antonio Míguez Amil, técnico da Oficina de Turismo de Ribadavia, Lucas Sánchez Taboada, editor de Mazarelos, Mateo Martínez Torres, editor de Mazarelos. Nesta revista hai dous traballos que a mí me importan como persona próxima ao Ribeiro. Un é ese estudio que fai Mateo sobre o proceso de Ribadavia e outro é un traballo que tamén fai Lucas sobre a encomenda de Beade. Do crowdfunding que falaba antes Mateo, de toda esa xente que nos apoiou sen ter ainda o produto nas mans, que iso ten moito mérito e é digno de gabar, e tamén contamos co apoio da Secretaría Xeral de Política Lingüística. Digo isto porque na actualidade estamos, hoxe en día estamos na procura de máis entidades que poidan participar para que este proxecto perdure no tempo máis posible. Creo que isto sería beneficioso non só para a revista de Mazarelos, senón para algunhas institucións vinculadas co Ribeiro, xa que ademais de darlle a eles esa visión que se merecen, tamén estaríamos poñendo en valor a nosa comarca. Xa digo que a institución que estea disposta a colaborar pode poñerse en contacto con nós por correo e falaríamos de que maneira poden axudarnos. Ademais diso, tamén toda aquela persoa disposta a colaborar, hai a opción de suscribirse por 30 euros anuais a revista cuatrimestral. Pero sí, eu penso que Mazarelos vai cumplir, polo que vexo e polo vosso traballo, pola seriedade na que enfocastes todo o proxecto, vai cumplir un papel fundamental para coñecer a historia do noso país. E ademais é fundamental nesta época
esta é unha época un pouco complexa, e os historiadores estades chamados a ter un peso moi importante, non? Polo rigor histórico. Hai moitas formas de contar a verdade, non? En estes momentos hai moitas pseudo-verdades, coas redes sociales todo o mundo conta a súa verdade, non? Entón, o rigor que a historia, na súa forma de ser interpretada polos profesionais, polos historiadores, é fundamental para que a poboación coñeza que é o que aconteceu históricamente, que aconteceu no pasado. O Arenteiro puxo punto e final en Lugo a un refacho de 4 xornadas sen coñecer a derrota, tras perder ante o Polvoreira por un claro 3-0 nun partido no que os lucenses foron moi superiores. Por outra banda, o Sporting Carballiño conqueriu un empate na visita a Nogueira, empatando en 2 goles ante un dos destinatarios a promocionar para o ascenso. E hoxe, luns, tuvo lugar o acto de presentación do álbum do deporte da tempada 2019-2020. Nel interviron a concelleira de Deportes, Silvia Baranda, e o presidente do Grip Fútbol Sala Carballiño, José Manuel Vázquez. Vámonos aquí para presentar os cromos do Fútbol Sala Carballiño, Club Carballiño Fútbol Sala, e un álbum de cromos que esperamos que sea un éxito. É a primeira vez que se fai, conforme no Fútbol Sala leva varios anos facéndose, pois este ano en Fútbol Sala, aproveitando o 25 aniversario do clube, pois quixeron facer este álbum e bueno, que é unha iniciativa que estamos vendo que no fútbol tamén está tendo moito éxito e bueno, nos parece algo interesante. Como era o 25 aniversario, pois entendemos que era pois unha boa fecha para facelo e a ver que resultado ten, esperemos que sea pois interesante para todos. Os puntos de venta onde van estar os cromos vai ser no pabellón, vai ser na tienda de deportes futboleros e vai ser na tienda de chuches de aí donde as Monxas. O tema de álbum, o álbum entregarase no pabellón, dado que hoxe xa é a presentación, pois esta tarde xa ali no pabellón os monitores entregarán aos nenos un álbum a cada neno e explicaránlle un pouco pois como vai ser un pouco a dinámica dos cromos. Sei que veñen sobres de 6 cromos e vai haber unhos packs que van ter, creo que son 20 euros cada pack, e ese pack vai traer xa un número importante de cromos. Aí xa te aseguras que non vas ter repetidos e que sí que, pois bueno, xa vas ter parte do álbum xa cuberto. O colectivo veciñal O Carballiño celebrou o seu San Valentín este pasado sábado no restaurante Derbi. Como cada ano, o colectivo ten espazo para celebrar cos seus amigos e coñecido as datas máis significativas do ano, como Aninovo ou, neste caso, San Valentín. Unha celebración sempre moi especial para reunirse cos socios e colaboradores deste colectivo que tamén traballa en prol dos intereses dos veciños e veciñas da vila. Gonzalo Rodríguez e Camilo Prado, tesoureiro e vicepresidente de dita asociación, falaron do bo estado deste grupo de persoas que traballan a prol dos veciños e que tamén celebran a amizade. Con cantar este moreno se dejó ver, y en el pueblo lo llamaban Negro José, amigo Negro José. Al parecer, pero la suena esta novia Negro José. Es muy feliz cuando le hablo, dichoso es, amigo Negro José. Oye, yo quiero ver la manita arriba, todo el mundo. Vamos para que sirva tamén para a festa da amistad. Me sinto orgulloso, tanto como os meus compañeiros, de poder celebrarlle aos socios deste colectivo a festa do Día dos Enamorados, non? É unha festa especial
para as parexas que aquí están compartindo ano tras ano connosco esta comida. Agradecerlle enormemente que todos os anos participen nesta gran comida e ao mesmo tempo, bueno, pois aquí estamos festexando con eles esta gran festa que é o Día dos Enamorados. Mais aquí estamos, hoxe faltou un pouquiño de xente, porque uns fóronsenos para outro mundo, e hoxe tamén, como ayer moitos celebraron o San Valentín, pois faltou algo de xente. Pero bueno, aquí estamos un ano máis e pensamos seguir. O ano que ven, e o outro, e o outro. E nada máis, ogallá que dentro dun ano que estemos todos que estamos hoxe aquí, todos estes amigos. Un abanico español, un rayito del sol, y mientras tanto mi beso, y es como la primavera, un abanico español. ¡Ole, qué bonito! Así se baila. E para o martes haberá unha situación que traerá unha xornada de ceos con nubes e néboas matinales e que as temperaturas mínimas sufrirán de novo un descenso con algunha xeada, mentras que as máximas non experimentarán cambios significativos. Lembrarlles a todos vostedes que a Farmaza de Garda é a Farmaza Fontaíñas, situada na rúa Rosalía de Castro. E a Asociación Avantar organizou este pasado venres un festival homenaxeando a Suso Bahamonde. Foi no barrio de Flores, e nela interviron musicalmente Andrés Fernández, as pandereteiras Néveda e Mimi Rivas, gran coñecedor do homenaxeado. Nos oye a tua luz, aluma a escuridade, que nos deixou a historia de 3 anos de guerra en que os lobos mataron a luz e a libertad. Compañeiro Daniel, as pistolas soaron e enloitaron cunetas con sangue loitador. As pistolas soaban e os bandidos berraban a terrible victoria do odio e do terror. E ti fucheste lonxe predicar no deserto, para erguerdes un exército que endexa máis voltou. E volviches un día sen veres entreaberto o camiño da volta que a tua alma sonou. Prona patria batida e do povo explotado, nacimos nosos fillos da morte do tristén, percurando furiosos vinganza en novo estado e unha roxa alborada sen cabo nin comén. E a ti, bo compañeiro, que o furacán aleive